A Xunta urxe ao Goberno español o traspaso das competencias do litoral antes do 23 de abril, co foco posto na cadea Marindustria dende o Executivo galego afean o trato recibido por Galicia nas negociacións. O traspaso das competencias para a xestión do litoral seguen sendo motivo de disputa entre o Goberno Central e Xunta de Galicia. Dende o Executivo Autonómico aseguran que a protección da costa galega é a súa principal prioridade ao exixir esta nova lei do litoral. Afean, ademais, a postura do Goberno durante as negociacións. Bueno, pois seguimos reivindicando aquilo que é xusto, aquilo que para o cales temos as competencias recoñecidas. Falamos do litoral, non foi doado, vai alá un ano da sentencia. Agardamos que este mes quede completamente zanxado no mes de marzo, todo o que nos teñen que trasladar, que é persoal, pero que tamén son outro tipo de medios. Temos un borrador en riba da mesa e agora o que agardamos é que non haxa disculpas entre uns ministerios e outros ministerios, xa que dá a impresión que a outras comunidades autónomas se lles axiliza moito e Galicia ten que ir todo polo libro e non nos importa ir polo libro. O que non queremos é que nos tomen o pelo. A protección da cadea Marindustria é o principal argumento empregado dende a Xunta para defenderse nestas negociacións. Ángeles Vázquez asegura que na comunidade hai moitas empresas pedindo solucións ao seu executivo ante esta situación. A lei é moi clara, o Constitucional dounos a razón. Nós o que fixemos é dicir que é estratégico na costa. Para nós na costa estratégico é a cadea Mar-Industria. Galicia vive da costa, vive fronte á costa e, polo tanto, estas empresas así se lles recoñece poder estar instaladas na costa, por suposto con todas as garantías, como se fai en Galicia. Se non houbera garantías non teríamos a calidade do aire e da auga que temos, non podemos demoralo máis no tempo. As oportunidades pasan e o que non podemos permitir é que as nosas empresas acaben indo a outros países por culpa de non axilizar o máis mínimo, ou mellor dito, por culpa de demorar en exceso. Máis dun ano dende a solicitude inicial para un traspaso que, segundo a conselleira, se está demorando máis do debido. Unha reivindicación que non é a única exixida dende San Caetano. Nos defendemos o que é de Galicia para Galicia e con un obxectivo que é mellorar Galicia. Por un lado está a Lei de Xestión e Ordenación integrada do litoral. Non podemos seguir máis tempo parados. Xa é excesivo. Primeiro tivemos que redactar a lei, despois tivemos que defendernos ante o Constitucional, despois da defensa do Constitucional, vai alá un ano para que nos den íntegramente o que é o persoal e todos os medios, seguimos avanzando tamén noutra competencia que queremos fundamental dende o punto de vista da meteoroloxía. Pero tamén o facemos polos galegos. Isto non é un capricho, non é un empeño, porque somos conscientes de que temos un equipo formado. A Xunta pretende así poder tomar os mandos da xestión meteorolóxica da comunidade para dotarse de argumentos xurídicos neste campo. Queremos que se nos recoñeza ese traballo e poder tomar todas as decisións necesarias con seguridade xurídica e sempre pensando no ben das persoas. Neste último campo xa temos un texto redactado que estamos agora analizando e valorando, que tocará levar ao Consello da Xunta, pero antes, por suposto, con todos os informes necesarios, e é o segundo avance que creemos imprescindible e fundamental dende o punto de vista das competencias para Galicia.